para facer valer o noso país, para que a sociedade galega teña voz propia. Meu país é Galiza. Para defender sempre os intereses de Galiza e tamén unha Europa diferente. O teu voto, xa o sabes, é o BNG. Con Ana Miranda, Galiza estará presente. Somos, contigo, a forza do noso país. Somos a voz galega en Europa.